días a todos e a todas. Gracias por asistir a este último programa. E a convocatoria que era para hoxe ás 11 da mañá xa pasa. O primer punto da ordenatoria aprobación da acta anterior, e non hai nada anómalo por lugar, ou regular ou algo por aprobar. Gracias ao segundo punto, por acordo dos portavoces e dos grupos, tomamos o acordo oral do plano pleno de variar o orden do día para deixar o expediente no final, para hacer unha pequena regulación do tema. Entonces vamos a tratar o terceiro punto, que é o 4168 de 2017, que é a modificación da ordenanza fiscal número 18 do valor das tasas por os servicios de mercado de gasto. Señora secretaria de Derecho Editado. Resulta dictaminada favorablemente por unanimidade de todos os concelleiros a seguinte proposta de acordo. Primeiro, aprobar provisionalmente a modificación da ordenanza número 38 reguladora da tasa por os servicios do mercado de abastos. Nos mesmos termos que se figura no expediente, que se basea únicamente na encarga de algún artigo, por relación de postulacións que recolle. Artigo 19. As datas sinaladas que serán determinadas polo Concello, entre outras, as datas naval poderán organizarse na Praza de Abastos mercados temporais destinados a promoción da mesma. Con este obxecto, o Concello concederá previa convocatoria pública de concurso de sorteo segundo se determine a autorizacións de uso dos postos paleiros aos comerciantes que se cumplan cos criterios que establecen nas bases e que resulten seleccionados. Estas autorizacións permitirán únicamente a venda de artigos non recollidos no artigo 1 da ordenanza fiscal número 18 reguladora da tasa por os servicios do mercado de abastos. Non lle serán de aplicación as tasas recollidas na mesma e se otorgarán por períodos de tempo non superiores a un mes. Segundo, para expediente, a tramitación e publicidade preceptiva mediante disposición do mesmo na tabuleira de avisos deste Concello, en dos diarios da Administración da provincia e no boletín oficial da provincia de Ourense, por prazo de 30 días hábiles. Dentro dos casos, os interesados poderán examinar e interpolar reclamacións que estiman oportunas. Terceiro, considerar os supostos de que non se presenten reclamacións ao expediente no prazo anteriormente indicado de acordo de definitivo, en base ao artigo 73 do Real Decreto Legislativo 2 do 2004 de 5 de marzo, polo que se aproba o texto referente á Lei Reguladora das Empresas Locales. Cuarto, facultar ao señor alcalde presidente para distribuir os documentos relacionados con este asunto e realizar tantos trámites de acción pública para entrar en vigor da presente modificación da ordenanza fiscal. Quinto, ha trazado do presente acordo no Concello de Facenda, así como aos servicios de área económico-financiera. Bueno, muchas gracias, señor Rodríguez Suárez, que nos hace un favor, señor Pérez Campos. Solamente desexarles por festas a todas e todos, que o ano 2018 sexa moito mellor que o ano 2017, e saudar a familia de Iván Ouros, a Iván Ouros en especial, a toda a súa familia e amigos, e lógicamente, por votar a favor desta ordenanza, non se deixa unha función. Muchas gracias, señora López. Bos días a todos e a todos. Unimos ao desexo do señor Pérez Campos que se salle un feliz Nadal e unhas felices festas. A todos os presentes na sala, os que nos poden ver polo canal de televisión. Vamos a votar con o que se determina de esta ordenanza fiscal e o que se lle pregaría ao Concello que quixera unha campaña de divulgación para que estas plazas están libres dentro de a plaza de gastos, pues supongo que cuando van gastos porque solo están de menor carga y pagos. De momento nada más, muchas gracias. Gracias, señor López Casas. Gracias, Alcalde. Buenos días a todos e a todos. Retirar esta felicitación neste grupo a todos os ciudadanos, tanto os que están aquí como os que enviaron pelo do noso Concello, falando de que se sabe para todos, e falar do homenaxe a Iván Ouros Río. Será un seu momento, pero vamos a pasar os nosos parabéns a Cristo, a Iván, vecino Iván, sigo el destino para que todo oír toda a sectora profesional sexa cada día máis exitosa porque ven un texto, nada máis. Muchas gracias, los portavoces damos por aprobar por unanimidade este punto. Pasamos ao punto número 3, que sería o número 2, que cambiamos a segundo día, que é o expediente 8 e 5, que é o expediente de Don Iván Ouros Río, que é o secretario de Comisión de Sol. Examínase favorablemente por unanimidade de todos os concelleiros na seguinte proposta de acordo. Primeiro, que se otorgue medalla ao Iván Ouros Río, vecino do noso Concello, por participar en diversas edicións do Campeonato Social Universitario de Debate en Español, conseguindo nesta última o subcampeonato do mundo. Segundo, comunicar esta
o interesado citamos para que acuda a presencia solemne no que se procederá a entregar o medalla. Esta sesión celebrará en un acto público nos vamos a do Concello e coa maior soledade posible. Terceiro, o libro de registros de honores e distincións sobre a nosa concedida. Cuarto, elevar esta proposta ao plenario para que crece máis convite para os intereses municipais. Bueno, moitas gracias. Se quero facer un breve resumo de intervención, señor Rodrigo Suárez. Muchas gracias, señor presidente. Voy a todos y a todos otra vez. Sí, muy brevemente, simplemente para darle los meus parabéns a Iván e a toda a súa familia. Pensamos que, bueno, xa apoyamos este expediente na comisión informativa, desde logo tamén apoyaremos hoxe, decir que, non sei se digo por aquí, Iván todavía non rapa novo, o currículum que nos presenta pois xa é bastante extenso, pero estamos seguros de que seguirá conseguindo cousas, seguirá engrosando este currículum e seguramente, pois o mellor non é a última vez que temos concello de reconhecimento deste tipo. Parabéns a Iván e a toda a familia. Gracias. Moitas gracias, señor Pérez Campos. Sí, realmente, pois, felicitar ao Iván Olmos Barreiro por o seu teórico expediente que como orador, que esperemos que siga crecendo como persona, que así lo desexamos, e lógicamente para nós é un orgullo moi especial que se conceda hoxe este libro. Gracias, señora Alma. Muchas gracias, señora Carlos. En primer lugar, desearle a Iván Olmos todos os éxitos personais e profesionais da súa vida, destacar a súa elevada formación e cualificación profesional, formando parte de numerosas institucións e organismos, así como corporaciones. Destacar tamén a súa participación a nivel competitivo nas disciplinas de oratoria e debate, por lo cual se vai a premiar. E parabéns tamén pola súa dilatada carreira en un tempo moi breve, pois tan só ten 23 anos. Por lo tanto, o Grupo Socialista únese aos parabéns, desexándolle os maiores dos éxitos. Que os disfrute, xunto a súa familia e amigos. Parabéns. Muchas gracias, señor López Casas. Compre comenzar esta intervención felicitando a Iván, a un Iván, de San Pedro, parabéns. É dicir que é moi gratificante traer ao pleno do Concello de Xinto o reconhecimento das súas trayectorias profesionales, sendo neste caso polos éxitos acadados en diferentes certames do debate. Súa brillante carreira, Iván, universitaria, puxéchelle remate unha participación exitosa nunha actividade tan difícil na que son moi poucos os que chegan a ese nivel competitivo. A túa oratoria, a túa capacidade é un orgullo para todos nós. É de certo que parte deste grupo ten que agradecer ao concelleiro que iniciou este expediente, digo Luís Miguel, de reconhecemento de méritos a Iván por este bo currículum que nos presenta hoxe. Nós tamén estamos moi orgullosos de que fora aceptada por unanimidade todos os grupos políticos. Agradecer a todos ese apoio e a don Iván Olmos Ferreiro. Parabéns. Bueno, moitas gracias. Pois, agora sí que pediría, neste caso, ao deseado Iván Olmos Ferreiro, que se acercara aquí, para, primeiro, firmar o libro de orden do Concello, para deixarnos unha pequena dedicatoria e despois seguiremos o trámite que nos viene.
pedir Iván que nos lea o que puxo no libro de porque todo o mundo sepa o que puxo, e non solamente os que están aquí, non? Iván. Gracias, señor alcalde. Eu, aparte de ler, vou improvisar un pouco. Eu sempre digo que non nas clases, cando dou formación, que a mellor improvisación é aquela que se prepara. E eu se cometí un erro de non preparar absolutamente nada. Entonces, remitindo o que escribe aquí, pois que é unha honra para min, non solamente estaros aquí, ser recoñecido por todos os concelleiros deste pleno, sino que é unha honra formar parte e sentirme parte deste concello de Xinzo de Limia. Eu, malia que me criei e estudei en Ourense, sempre a todos os lados onde eu sempre dixen que son de Xinzo, non? Porque aquí é onde toda a miña familia é, aquí é onde viven os momentos máis bonitos da miña vida, e aquí é onde sempre que me recoñezan por algo ou por algún mérito que eu poida ter, non? Con a axuda de todos aqueles que me acompañaron dun ou outro xeito, non? E os que lles debo tamén parte dese reconhecemento desde a miña familia, a Escola de Finanzas tamén, hoxe que agradezo a Venancio que este aquí presente, porque foron tamén os que me deron impulso para presentarme, a Laura e a todos os amigos que están aquí. É unha honra para mí estar aquí, estou nervioso, non acostumo a estar nervioso cando falo en público, e nada, que moitísimas gracias a todos, de verdade. Vamos a proceder a entrega da medalla de distinción do Concello. Aí vai. E agora, rompendo xa o protocolo que non é habitual da ocasión, o homenaxeado, pois eu si que pediría por presentes o seguinte: vamos a primeiro sacar unha fotografía que deu por recordo de toda a corporación dos concelleiros con Iván, despois, lógicamente, familia e amigos que queiran,
E ao remate, dado que estamos en festas, a final de ano, e así foi o acordo que tomamos a entrada aquí os concelleiros todos, o cual eu agradeço dos grupos todos que este pleno extraordinario, que non vai ser as preguntas, para non, digamos, empañar este acto, o cual, pues, gracias a todos os presentes, pois, o Concello, pois, independientemente de exclusivar, creo que ten algo por aí, pero, bueno, ten algo por aí, o Concello quere, pois, dado o motivo, pois, a todos os presentes, a familia, que estamos inscritos e tomar simbólicamente unha copa de champán, felicitarnos as festas en paso felicitario. Co cual, pues, sacamos as fotos, gracias, e seguimos os pasos así.